Dende onde vides sendo? Pois nós somos dunha vila de Ourense que se chama Xinzo de Limia. Fala ali moita xente en galego? Sí, aínda se fala moito galego, nas rúas escoitase moito, sobre todo nas persoas maiores, e entre os rapaces tamén, nos colexios e no instituto aínda se fala moito, sí. Quen vos ensinou a falar galego? No meu caso, meus pais, meus avós, todos falan galego, entonces, aprendín aí. Que diferencias atopastes entre Marín e Xinzo? O galego que se fala aquí é diferente, ten unhas peculiaridades que en Xinzo non ten, como a geada, e aquí falase moito menos galego, nas rúas non se escoita tanto galego como en Xinzo. Por que, Brais, ti non usas o galego? Pois é de que do entorno de ao chegar ao cole todos falaban castelán, entón vas acostumbrando ao que falan aquí e acabas falando eso. Por que non usan o galego? Esta é para nai. Pois non o sei, eu creo que é por eso, porque aquí na escola, no parque, nas actividades extraescolares, todo o mundo fala en castelán, entonces eu creo que a eles é máis sencillo falar castelán que galego. Non o sei moi ben tampouco. Seguena usando en algún momento? Si, na casa falamos galego, sobre todo nas vacacións, cos avós, cos primos, no pobo, si que falano bastante, ademais. Esta é para Axel. Con quen falas galego cando estás en Xinzo? Ca miña abuela e co meu abuelo. Esa tamén é para Axel. Con quen falas galego cando estás na túa casa? Co Brais, ca miña nai, e co Brais falo máis castelán. Pois ata aquí a entrevista de hoxe. Ata logo. Grazas. Grazas. Grazas.